nun proceso de invasión do territorio inglés, o que conseguiron basicamente foi a destitución de toda a nobleza, tanto laica como eclesiástica. O que temos é unha situación lingüística de conflicto a partir dese momento entre unha lingua que é a lingua autóctona do povo, dunha poboación aproximadamente de 1.400.000 persoas, e un invasor moi cualificado, basicamente aristocrático, que se impón por dereitos de conquista en, todos, en todas as esferas do poder, non? Unha é unha lingua xermánica e outra era unha lingua de orixe latino, e entonces as dificultades de comunicación eran inmensas. A pesar de toda esta recuperación do inglés como lingua formal, a partir do, podríamos decir, do século XV, se vai introducir masivamente un vocabulario externo procedente do francés. Por exemplo, casa, arado e todo eso serán palabras sempre inglesas, non? Pero o palacio, a mansión, todo eso ya será, obviamente, francés. Pensemos que, por exemplo, a palabra mesa, que para nosotros é algo que parece imposible que non existiera na época saxona, pues esta palabra table é unha palabra que se introduce nese momento. Es decir, que, por qué? Porque os normandos son nobles, e os nobles comen en mesa. Digamos que os ingleses, tanto aqueles que non teñen un nivel cultural moi amplio, pero incluso aqueles que o teñen, non identifican estas palabras hoxe en día como palabras francesas. Ben falado. Cando cae auga do céu, dicimos que está chovendo. En que estación do ano nacen as follas das árbores e as flores? A primavera. Ves como sabes? Que o inglés chegase a estar prohibido en Inglaterra e que o francés fose a lingua das clases dominantes deixa un coa boca aberta. Hai ingleses que non o saben, aínda que todos os ingleses saben que o escudo da monarquía británica aínda hoxe ten a lenda en francés: Dieu est mon droit, Deus é o meu dereito. O francés quixo ser a lingua de Inglaterra e xa conseguira que as clases dominantes se distinguisen do proletariado en non falar en inglés. Pero a ninguén lle saen todas dereitas. Os ingleses mantiveron a súa lingua, o francés está onde está e o inglés está onde está. Este fracaso do francés en Inglaterra é unha esperanza para miles de linguas no mundo, porque demostra que o futuro non está escrito. Escribirémolo nós. Abur.